Hola, hola, hola. Bom dia a todas, a todos. Mais unha semana voltando aos nosos treinamentos online, nosas webinar, dos nosos itinerarios e destinos máis procurados. Como sempre, fala o Rafa Galán das Surlands, do equipe comercial da Viagen Surland. Vamos hoxe para eh, vamos hoxe para visitar un dos nosos itinerarios máis procurados nos últimos anos. É un itinerario que chamamos Europa Esencial, que na realidade é un roteiro que recomendamos moito para persoas que viaxan pela primeira vez para Europa. Porque, na verdade, como van a ver agora en todo o itinerario que le faz, é un moito completo, sobre todo para facer de unha primeira viaxe para Europa, para estar coñecendo bastante do bello continente e tamén cidades moito características, moito procuradas. Vamos ver un pequeno treinamento para falar deste itinerario Europa Esencial, que lógicamente está dentro da nosa programación de roteiros regular pela Europa. Antes de comenzar o treinamento, eu quería falar para vocês de como é a situación actual na Europa para viajar. Por qué? Porque depois da pandemia, depois de prácticamente 3 anos fechada ao turismo, Europa está agora mesmo completamente aberta. Então, ten miles, acho que até millóns de turistas que están chegando para Europa. Então, quere dizer que toda Europa en geral está con altísima ocupación, tanto hotéis como cuanto aeroportos, restaurantes, museus. Europa en geral e Italia en particular, que é un dos países dos que vamos a falar hoxe no treinamento. Falo isto porque é importante que se vocês venden un roteiro regular pela Europa ou se vocês ten pasajeros que van a viajar pela Europa, é importante que vocês insistan en que ten que ter paciencia. Ten que ter paciencia porque realmente está todo lotado, moito turista, ainda máis que vamos a ter porque ya estamos en maio e agora ya comeza a temporada alta en Europa, maio, juno, julio, agosto, até setembro. Entón, depois da pandemia, insisto, un destino con altísima ocupación, por iso, vocês tamén, agentes de viajes, ten que anticipar todo o posible facer as reservas, porque ya non funciona isto de facer acima da hora, porque ficaremos en vaga. Isto é importante porque está todo lotado. Entón, ten que anticipar moito a solicitude de reservas. Entón, eu acho que é unha dica que vocês deben repasar para o pasajeiro que quere viajar para Europa e que está procurando un itinerario non só das Surlands, de cualquier fornecedor que traballe o destino Europa, altísima ocupación en geral en toda Europa, particularmente na Italia. Entón, é posible que se vocês queren facer unha reserva acima da hora, non consigan vaga. Isto é importante e ten que saber. E tamén, ese pasajero que já va a viajar, ten que ter paciencia nos aeroportos, ten que ter paciencia nos restaurantes, ten que ter paciencia na recepción do hotel, en fin, paciencia. Es a palabra que temos que utilizar este ano para viajar para Europa. Gracias a Deus, ya todo voltou a normalidade, está todo totalmente liberado, ya no existe o COVID-19 y esto es importante. Pero eso sí, está provocando unha altísima demanda, unha altísima procura do destino Europa nesta temporada. E iso eu quería comenzar este treinamento, ya que falamos da Europa, insistir neste ponto para que vocês, que están moitos de vocês con a agencia de viagens, operadoras de turismo, fiquen sabendo e posan sugerir destinos ao pasajeiro e sempre dar información certinha. Falado ya isto, vamos a comenzar o noso itinerario Europa Esencial. A mellor viaxe é sempre a próxima, sen dúbida, é unha frase moito interesante. Como falábamos, o roteiro Europa Esencial está dentro da nosa programación de roteiros en regular pela Europa. Quere dizer que ten saídas semanais, saídas regulares ao bordo dos nosos ónibus. Vamos a coñecer os principais pontos turísticos de cada unha das cidades e dos países que vamos a visitar. Vamos a aproveitar moito, ao máximo, o tempo do tour. Realmente vamos a coñecer moitas cidades, moitos países, pouco tempo. É un itinerario de 18 días. Agora vamos a ver. Lógicamente, transporte garantido, sempre vamos a bordo do noso ónibus, viajando en grupo, viajando dentro dos nosos ónibus de 54 poltronas e sempre deslocándonos a bordo do noso ónibus. Que conseguimos con esta fórmula de viaxe de ónibus? Bon, unha óptima relación custo-beneficio.
realmente o pasajeiro consigue ver moito e aí o relaxado custo beneficio é moito boa. E, lógicamente, sempre con guía acompañante. E, como sempre insisto, con as Surlands, sempre todas as saídas de roteiros en regular pela Europa con guía acompañante garantido falando portugués. Somos o único tour operador europeo que garante todas as saídas regulares con guía acompañante falando portugués na Europa. Moito importante. Bueno, aquí temos o itinerario que vamos a facer hoxe virtualmente. El Europa Esencial. Como falaba, é un itinerario que comeza e finaliza en Madrid. Quere dizer que para colocar o aéreo desde Brasil é moito fácil, porque colocamos ida e volta desde a capital da España, desde Madrid. Podemos ou ben completar os 18 días o itinerario completo, estamos vendo, facemos España, França, Alemanha, Austria, Italia e voltamos novamente para España vía sul da França. Este sería completar os 18 días do itinerario. Mas temos tamén a opción de facer só 14 días finalizando na cidade de Roma. Se a queremos finalizar en Roma, completamos 14. E se queremos finalizar e facer o tour completo en Madrid, son 18 días. Aquí vemos as datas de saída, sempre, ya saben, temporada alta, temporada baixa, aquí ten os valores das dúas temporadas, hotéis previstos, el day by day do itinerario, aquí están vendo, guía acompañante garantido para o portugués, e aquí temos o pacote máis servizos, que ya saben, é o pacote que inclui a maioría de excursións opcionais e algúns almorzos e jantares. Con a Surland se pode vender anticipadamente os paquetes opcionais. Eu acho que é unha ótima solución e bon para vocês e bon para o pasajeiro. Bon para vocês, porque se venden este pacote desde o Brasil é comisionable para vocês, é bon para o pasajeiro porque ya lleva prontos todos os paseios. Então, realmente, este Tour Europa Esencial ya está en noso site, como toda a nosa programación 2023 e 24, está no site, poden incluso baixar o PDF, baixar o Word, verificar se temos disponibilidade de lugares en cualquier data de saída, en fin, todo a través do noso site surlange.com. Por que escoller o noso itinerario Europa Esencial? Por que facer unha viaxe en regular con a Surland? Bom, sempre traballamos hotelería 4 estrelas. Hotelería 4 estrelas, central e ben localizada. A localización dos nosos hotéis sempre é moito boa. Pelo itinerario, como falábamos antes, un itinerario de 18 días, visitando España, França, Alemanha, Austria, Italia, realmente moito interese turístico, tasas turísticas tamén incluídas, que saben que sempre con a Surland as tasas turísticas están incluídas no valor do roteiro, como falábamos antes, sempre con guía acompañante falando portugués, un seguro COVID incluído, posibilidade de incluir o pacote máis servizos, que ya falábamos antes, en fin, como sempre con a Surland. 100% tranquilidade. O que está escrito no caderno se cumpre 100%. Esto es importante. Bueno, vamos a comenzar con o noso itinerario. Noso itinerario Europa Esencial comeza en Madrid. Comeza na capital da España, a onde chegaremos ao aeroporto e teremos o traslado, o transfer in. Ya saben que con a Surland sempre está incluído transfer in e transfer out, e chegaremos a noso hotel en Madrid. Normalmente será Hotel Mayorazgo, da Gran Vía en Madrid, ou Hotel Gran Versalles. Os dois hotéis ben centrais que temos na capital da España, cidade máis populosa do país e que data do século IX. Século IX, hoxe en día, Madrid ten unha populación ou área metropolitana de uns 3 millóns de populación, uns 8, se já sumamos toda a periferia e toda a área metropolitana da cidade. É unha cidade, como falábamos antes, moito visitada, esa cidade española máis visitada de todo o país, e, lógicamente, un centro cultural influente e con unha grande cualidade de museos, por exemplo, Museo del Prado, Museo Nacional de Arte Reina Sofía ou o Thyssen-Bornemisza. Realmente unha cidade moito interesante e con moita procura. Eu tamén, o escritorio da Surland, como curiosidade, fica no centro de Madrid, do lado da
Gran Vía, la Gran Vía, la arteria principal da cidade, e nos últimos tempos eu nunca vi tanto turista en Madrid. Non sei se está ficando na moda ou que realmente Europa está superlotada, como falábamos antes, pero ten moito turista que está querendo coñecer Madrid. Madrid que é unha das cidades máis arborizadas do mundo. Realmente vemos en unha grande cidade, unha cidade con prácticamente unha proporción de área verde de 70 metros cuadrados por habitante. E a media, para que vocês imaginen, na Europa é de 20 metros cuadrados. E Madrid está con 70 metros cuadrados. Então, realmente temos moitos árbores na cidade de Madrid. Madrid, que o nome ven da palabra Mairit ou Maghrib, do árabe, que significa local de agua abundante. Está realmente unha cidade que ven da época árabe, máis ou menos do século IX, como falábamos antes, ten un muro árabe do século IX que está localizado un veciño da Catedral de la Almudena, que é toda esta área da Praza de Oriente. Os madrileños son coñecidos como gatos. Isto é o sobrenome que reciben os madrileños, mas non todos os madrileños. Na realidade, Madrid acontece como en Sao Paulo, que todas as persoas son de fora, ninguén realmente é de Madrid, ten moita mistura de persoas. Entón, se llaman de gatos as persoas de Madrid que son nacidas de Madrid por terceira xeración, quere dizer que seus avós son madrileños, seus pais son madrileños, eles son madrileños. Eu, por exemplo, non sou gato, porque eu moro en Madrid, mas meus pais son de Andalucía, de Sevilla. Eu tamén nací en Sevilla, moro en Madrid, mas non sou gato. Gatos son os madrileños de terceira xeración. O símbolo de Madrid é o urso e o árbore de morango, llamado de el oso y el madroño. Él está en una estatua de 4 metros que está na Puerta del Sol, que está do lado do kilómetro cero. Es o lugar de encontro de todo o povo madrileño e tamén dos turistas. A Cibeles, a fonte das Cibeles, esconde un segredo, e é que depois vamos a ver unha imagen da fonte, mas abriga a 35 metros de profundidade o cofre do Banco de España. Toda a grana do país está aí, abaixo da fonte de Cibeles, que depois vamos ver. E tamén ten un restaurante moito coñecido porque é o restaurante máis antigo do mundo. É o chamado restaurante Botín, Casa Botín, data del 1725. Lembro, restaurante máis antigo do mundo, 1725. Especialidade do Botín, el porquiño, porquiño e cordeiro asado, aquí chamado de cochinillo. E tamén temos, falando de gastronomía, el bocadillo de calamares, sándwich de lula, que é un prato que forma parte da comida máis típica de Madrid. Ten unha cadella de restaurantes chamado El Brillante, que é onde se poden, moito coñecido para experimentar. Bocadillo de calamares, sándwich de lula, moito típico, se vocês ven, para Madrid. Bueno, día 1 chegamos no hotel, pernoitamos tranquilamente e ya de mañá saímos para a nosa visita panorámica. Vamos a facer comenzando no hotel, Plaza de Oriente, Palacio Real, Plaza de España, Puerta del Sol, Plaza de Neptuno e Cibeles, todo o Paseo del Prado, Puerta de Alcalá, Plaza de Touros de las Ventas e finaliza no Estadio de Fútbol do Santiago Bernabéu. Ese é o percurso, o recorrido que vamos a facer en nosa visita panorámica. Depois, na tarde, neste día 2, temos tarde libre, ou ben podemos facer algunhas das opcionais que ofrece nosa equipe. Por exemplo, a opcional para ir para Toledo, ou a Vila de Segovia, en fin, hai algunhas opções que ou facer show flamenco, en fin, algunhas opcionais. Aquí estamos vendo no slide el Palacio Real. Palacio Real, tamén coñecido como Palacio de Oriente, está localizado na Praza de Oriente e realmente é un palacio moito grande. É prácticamente o dobro que o Palacio de Buckingham ou o Palacio de Versalles. É o maior palacio real da Europa Occidental. Hoxe en día non moran os reis no Palacio Real. Os reis actuais da España moran no Palacio da Zarzuela, un poquinho máis na periferia. O Palacio Real, que está no centro de Madrid, fica hoxe en día como lugar para recepções
ou para actos estaduais, ceremonias estaduais ou actos solemnes, o Palacio Real. Mas é moito lindo, se pode visitar tamén o interior. Veremos tamén a Praza de Oriente, está, aquí nesta panorámica que estamos vendo agora na imagen, do outro lado está o Palacio Real e do outro lado da Praza de Oriente está o Teatro Real, que estamos vendo aí. A Praza Real foi proyectada en 1844 e aí do outro lado está o Palacio, o Teatro da Ópera, que foi inaugurado en 1850. Aquí han actuado, tiveron a presentações as maiores estrelas da ópera a nivel mundial. A ópera máis representada no Teatro Real foi o Rigoletto de Giuseppe Verdi, con 387 presentações. Moito lindo, e tamén se pode facer unha visita ao interior do Teatro Real, para que fique interesante. Visitaremos tamén a prefeitura e a fonte da Cibeles. Aquí estamos vendo, na parte de atrás, el coñecido como Palacio de Cibeles, un dos exemplos máis claros da arquitectura modernista española. A antiga sede da Sociedade de Correios e Telégrafos da España. E hoxe en día é o edificio que abriga a prefeitura de Madrid. O prefeito de Madrid traballa aquí na prefeitura. E aquí na frente vemos o que falaba antes, a fonte da Cibeles. Fonte da Cibeles que representa a deusa Mae Cibele con unha carruaxe puxada por dois leóis, que son chamadas de Atalanta e Hipómenes, os dois leóis que tiran, que puxan do cabo da deusa Cibeles. Para quen gosta do futebol, na fonte da Cibeles é onde conmemoran os triunfos os torcedores do Real Madrid. É un dos símbolos máis coñecidos de Madrid. Visitaremos tamén a Puerta del Sol. A Puerta del Sol, que hoxe en día non está máis como estamos vendo na imagen, porque sofreu unha remodelación global nos últimos meses, ya está liberada totalmente ya finalizaron as obras e agora ya está todo remodelado. Realmente esta fonte ya non está máis. E agora temos unhas pequenas mudanzas. A Puerta del Sol é a praza máis famosa de Madrid. É un ponto de encontro de moradores e de turistas. E aquí vemos o predio que abriga o goberno da Comunidade Autónoma de Madrid. É la Casa de Correios. E aquí está onde temos o famoso sino da Puerta del Sol. E aquí en baixo o kilómetro cero. É onde o ponto onde comezan todas as estradas da España. O kilómetro cero, o ponto central da España, onde comezan todas as estradas. Visitaremos tamén a Puerta de Alcalá, que actualmente está en restauración. Então, se vocês ven agora para Madrid, van a ver que está tapada porque están restaurando o monumento depois de varios anos. É un dos monumentos máis emblemáticos de Madrid, unha das 5 portas reais da antiga vila de Madrid, e foi inaugurada en 1778 por Francisco Sabatini, que era un arquitecto italiano que traballou prácticamente a vida toda aquí na España. De fato, ele foi tamén Sabatini quen fez os jardins do Palacio Real. Entón, realmente, faremos unha vista moito completa de Madrid na parte da mañá, e na parte da tarde deste día 2, como falaba antes, faremos algunha das visitas opcionais que ofrece nosa equipe aquí en Madrid. Porque ya no día 3 vamos a sair para França, para o norte, vamos a facer esta de Madrid, Burgos, Bordeaux. Deixaremos España, llegaremos a França. Vamos a llegar a Bordeaux. Antes vamos facer unha paradiña en Burgos, con un pequeno tour de orientación, pero nos guía acompañante, e deixaremos tempo libre para ver a catedral. Merece moito a pena, porque é unha das joias góticas da España. Un monumento declarado Patrimonio Mundial e que, mesmo con toda a majestuosidade de catedral, que é esa catedral de Burgos, foi construída en tempo récord para unha catedral, só 39 anos. Llegaremos depois de Burgos, llegaremos na parte da tarde-noite, llegaremos en Bordeaux. Aí sí, para descansar, porque é unha etapa longa de ónibus, llegaremos en Bordeaux, onde teremos jantar e acomodación. En noso hotel en Bordeaux. Porque ya no día seguinte, o que vamos facer
es esta etapa que nos vai levar até París, até a capital da França. Bordeaux, Castelos do Loire, París. Faremos unha paradiña en Amboise, que é unha localidade onde temos el castelo de Amboise, el castelo real do Amboise, que ten unha vista panorámica espectacular de todo o vale do Loire. Este castelo foi residencia real desde o inicio do Renascimento e foi o primeiro previo a introducir influencias italianas no vale do Loire. E aquí é interesante porque no castelo temos o túmulo, o lugar onde descansa o grande Leonardo da Vinci. Está realmente ben interesante tamén poder visitar o castelo. Bon día, bon día. Continuamos, porque chegamos en París. Chegamos en París neste día 4 do itinerario Europa Esencial. Lembramos, estamos falando do noso tour Europa Esencial. Llegaremos en París. Llegaremos en París e teremos nosa acomodación no hotel. Capital da França, fundada pela tribu celta dos Parisi por volta del 259 antes de Cristo. Hoy en día un centro de referencia mundial a nivel de arte, de moda, gastronomía, é unha das cidades máis influentes do mundo. Unha das cidades máis visitadas do mundo, máis de 42 millóns de visitantes estranxeiros por ano. Está realmente moito interesante. Na chegada a París, ofrecemos un paseo opcional ben interesante que chamamos de Iluminações de París. Merece moito a pena facer porque se visita a cidade ao pôr de sol. Então, vemos, cando escurece, miramos todos os monumentos, todas as avenidas iluminadas, dependendo da época do ano, mas este paseo normalmente se faz a partir das 20 horas, na chegada para que fique a noite e vemos tudo con a iluminación. Aquí, por exemplo, estamos vendo dois dos 30 pontes que cruzan o Sena. O Sena é o río que atravesa a cidade de París. El Pont au Champ e el Pont Neuf, que é o máis longo da cidade. É moito interesante. Este paseo de París iluminado, as iluminações de París, merecen moito a pena facelo. Algumas curiosidades, pues, por exemplo, que a Torre Eiffel, que é o monumento máis coñecido da França, ¿no? Muda de tamaño, interesante, muda de tamaño dependendo da expansión térmica. Normalmente en verao mide 8 centímetros a máis e se pode subir camiñando pelos 1.665 pasos. Temos no Sacré-Cœur o maior sino da França, coñecido como a Savoyard, que pesa unos 26 toneladas. E temos un polegar gigante, Le Pouce, na área da Défense, que ten 14 metros e 18 toneladas. Temos un bairro tamén, que é o bairro latino, que depois vamos a saber por qué se llama bairro latino, e temos tamén unha pirámide, a pirámide do Louvre, que é a pirámide que dá acceso ao Museo do Louvre. É interesante porque ten as mesmas medidas, proporcións exactas que a pirámide de Keops, no Egipto. E tamén, por que é chamada Cidade da Luz? Existen dois sobrenomes, Cidade da Luz ou Cidade do Amor, é unha cidade moito romántica. Mas Cidade da Luz é por un fato dos roubos, porque antigamente na noite tiñan lugar moitos asaltos. Entón, aí o prefeito daquela época decidiu iluminar as ruas a noite. Ele iluminou originalmente con postes de gas, lógicamente, hoy estudo electricidade. Mas é Cidade da Luz porque foi a primeira cidade do mundo en adoptar iluminación artificial. Entón, ben interesante saber por que se chama Cidade da Luz. Bueno, pernoitamos neste día 4 e no día 5 acordamos, tomamos noso café da mañá, ya saben que sempre con a Surland, café da mañá buffet en nosos hotéis, e saímos para facer a panorámica, que nos vai levar panorámica a bordo do noso ónibus, algunhas paradiñas, algúns pontos interesantes para tirar foto, atravesaremos o Champs-Élysées, Place da Concorde, Arc de Triomphe, Ópera, Bairro Latino, Sorbona, Panteón, Inválidos, Escola Militar, Champ du Mars e finalizamos no Trastevere. No Trastevere está na Roma. Aquí estamos vendo a Praça da Concorde, que é a segunda praza maior da França, moito representativa, sobre todo, durante a Revolución Francesa, porque aquí é onde colocaron a guillotina
na cual máis de 1.200 persoas foran executadas. Esta fase da guillotina finalizou con a Revolución Francesa, en 1795, e aí foi cando eles já remodelaron toda a praza e chamaron de Praza da Concorde. Visitaremos tamén a Ópera Garnier. Aquí estamos vendo Ópera Garnier, localizada no Palais Garnier, es un edificio estilo neobarroco, que, junto con a Ópera da Bastilla, compõe todo o conjunto da Ópera Nacional de París. E é o lugar que inspirou a famosa peza teatral O Fantasma da Ópera. O Fantasma da Ópera está ambientada aquí, nesta Ópera Garnier de París. Visitaremos tamén, como non, el bairro latino. Por que se llama bairro latino? Porque aí moran moitos latinos? Non, é porque originalmente na era medieval moitos estudantes moraban aquí nesta área. E como eran estudantes de moitos lugares diferentes, eles usaban o latín para se comunicar. É por iso que se llama bairro latino, porque originalmente os habitantes desta área da cidade falaban en latín. Durante os séculos XIX e XX, moitos movimentos estudiantís tiveron lugar nesta área, sobre todo na Revolución de Maio del 68, e hoxe en día ya non é máis unha área tanto de estudantes, sin unha área turística, con cafés, terrazos, con valores ben máis accesíveis que en outros puntos da cidade. Temos sempre que relembrar que París é unha cidade con un nivel de vida alto, o custo para turista é alto. Bueno, bairro latino. Visitaremos tamén as pontes, que estamos vendo, por exemplo, o ponte Alexander, unha das máis belas da exposición mundial de 1900, e pues, realmente é moito lindo con todas estas asas, cabalos de asas douradas, lindos lustres pretos, querubís, moitos elementos decorativos e que moitos casais, sen casados, lúa de mel, sempre tiran fotos aquí na propia ponte. Ponte Alexander é moito lindo, merece moito a pena visitar. Como tamén os inválidos, que estamos vendo aquí, complexo arquitectónico formado pelo Palacio Nacional, construído en meados do século XVII como residencia para soldados aposentados do servizo. A cúpula é moito característica, de 100 metros, e aquí dentro se abriga o túmulo dun dos personaxes máis importantes da historia francesa, Napoleón. Realmente moito interesante. Aquí sempre deixamos un poquinho de tempo libre para tirar fotos. No día 5 de mañá facemos a panorámica e na tarde ofrecemos a opcional para o Palacio de Versalles. Opcional que, como lembraba no comezo, está incluída dentro do pacote máis servizos e que realmente é moito recomendável facer. Versalles estamos 20 km de París, entón incluímos os ónibus a disposición, con guía local, ingresos ao interior do Palacio, visita aos jardins e ao interior do Palacio, reservas e audios. Merece moito a pena, é patrimonio mundial pela UNESCO e unha arquitectura maravillosa, está moito ben conservado e constitúe unha parte importante da historia da França. Porque aquí Luís XIV foi o primeiro a transformar, expandir o pabillao de casa de seu pai, Luís XIII, lógicamente, e instalou a corte en 1682 até a chegada da Revolución Francesa. Aquí ficaron tres reis, Luís XIV, Luís XV e Luís XVI. Luís XVI, ya con a chegada da Revolución Francesa, foi guillotinado e aí ya nunca máis a França teve monarquía, agora é unha república democrática. No día 6, como realmente París é unha cidade que merece moito a pena, deixamos tempo libre para visitar por conta propia a cidade. Sugerimos, por exemplo, visitar a área de Montmartre e subir a parte alta da cidade para visitar a Basílica do Sacré-Cœur. Merece moito a pena, un barco bohemio, moitos artistas, realmente interesante tamén para visitar en París. Porque ya no día 7 vamos a deixar França e vamos a chegar a Alemanha. Que é o que vamos a hacer neste día 7? Moito interesante. Vamos a sair da França, vamos a chegar á fronteira da Alemanha, vamos a cruzar, ya estamos na Alemanha, terceiro dos países que visitamos neste tour Europa Esencial, e vamos a sair para Beaufort. En Beaufort vamos a embarcar en un cruceiro fluvial, que nos va a permitir
ver a goxa da Lorelai e moitos castelos e viñedos. Realmente, esta área é a área con máis castelos, maior concentración de castelos de toda a Europa. É toda a área do Reno Medio, conhecido como desfiladeiro do Reno. E aquí vamos a encontrar en Bopar as antigas murallas romanas mellor preservadas ao norte dos Alpes. Embarcamos en Bopar, facemos o cruceiriño e desembarcamos en Sangoar. Sangoar, outra localidade, aquí nos estará guardando o noso ónibus, mas antes teremos tempo libre, porque Sangoar tamén merece moito a pena, porque está as ruínas do Burg Reinfels, que é un dos castelos máis famosos do curso medio do Reno. Tempo libre e saímos con noso ónibus que nos estará guardando aquí en Sangoar para llegar en Frankfurt. En Frankfurt, na praza Rommberg, Rome Square, en Frankfurt visitaremos o icono da cidade bella, chamada Altstadt, cidade bella, con todas estas casas tradicionais, con estos entramados de madeira e todo moito característico da Alemanha. Neste día 7, chegaremos en Frankfurt e pernoitamos aquí. Estamos na cidade de Frankfurt. Porque ya no día 8 vamos a sair de Frankfurt para Gotemburgo, Füssen, Innsbruck. Quiere decir que saímos de Alemania, llegamos na Austria. Innsbruck ya é Austria. Mas antes vamos visitar Gotemburgo. Por qué? Despois do café da mañá saímos e faremos un tour de orientación pela cidade de Gotemburgo, que é unha joia da gota romántica alemá, e visitaremos a vila clásica dos irmãos Grimm. Aquí, moito típicos os contos, por exemplo, Pinocchio. Pinocchio está inspirado aquí na cidade de Gotemburgo e é moito coñecida pelo ben preservado centro medieval. Faremos este paseo en Rotenburg. Depois saímos para Füssen. Que temos en Füssen? Aquí están vendo. El castelo de Neuschwanstein. Neuschwanstein, onde faremos unha pequena parada para contemplar este maravilloso castelo desde a parte de fora. Merece moito a pena antes de llegar en Innsbruck. En Innsbruck ya estamos na Austria. Ya estamos na Austria, ya estamos en Innsbruck, capital do área do Tirol, moito coñecida pelos esportes de inverno. Na chegada a Innsbruck ofrecemos sempre un show típico con cantar que é moito legal. É un show tirolés. Que estrela este show esa familia Gundolf, que desde 1967 organiza estos shows de auténtica música tirolesa, con danzas típicas, el típico zapateado tirolés y realmente moito divertida, moito engrasada este jantar con show tirolés aquí en Innsbruck. Moito recomendable tamén, sen dúbida. E ya no día 9, ya pernoitamos en Innsbruck e vamos a facer a panorámica da cidade de Innsbruck, na Austria, após do café da mañá. Aquí destacamos, por exemplo, el telladiño de ouro, que se pode ver na entrada da cidade bella de Innsbruck, o símbolo máis famoso, ten máis de 500 anos, e xa 2.657 ladrillos de cobre dourado que recobren todo o telladiño. Foi o emperador Maximiliano quen elaborou este telladiño de ouro de Innsbruck. Depois da panorámica de Innsbruck, unha cidade moito grande, vamos a sair para Italia. Vamos a deixar o cuarto, ya facendo un repaso. Saímos da España, visitamos França, visitamos Alemanha, visitamos Austria, e agora chegamos a Italia, sexto país. Están vendo? Por iso falaba ao comezo, que este Europa Esencial é un tour moito legal para persoas que viaxan pela primeira vez para Europa, porque de unha primeira viaxe podemos facer varios países ben interesantes, dentro do bello continente. Bom, deixamos Innsbruck, deixamos Austria, chegamos na Italia. Vamos a facer unha parada en Verona, cidade de Verona. Vamos a facer un paseo para chegar até a Praça Bra, seguindo toda a vía Mancini, para chegar até a casa da Giulietta. Realmente é moito interesante esta cidade de Verona que vamos a visitar. En Italia, ya que llegamos ao país, algunhas curiosidades interesantes. Ten 3 volcóns activos, que son el Etna, el Vesubio e el Stromboli, e tamén ten 29 inactivos, o sea que en cualquier momento poden incluso
activarse. A pizza italiana, que hoxe en día é un dos pratos máis clásicos da gastronomía italiana e tamén un prato renomeado a nivel mundial, mas a pizza originalmente era só para familias pobres, porque era un prato para pobres, mas hoxe en día ya se popularizou por todo o mundo. E depois a Torre Inclinada de Pisa, que depois vamos a ver, un dos monumentos máis coñecidos da Italia, mas non é a única torre inclinada que temos na Italia. Temos outras dúas, a Torre do Sino da Igreja de San Nicola e a Torre do Sino da Igreja de San Michele degli Scalzi. Son 3 torres, non só a Torre de Pisa, que é a máis coñecida, ten 2 torres a máis que tamén están inclinadas na Italia. Bueno, llegamos en Verona, como falaba antes. Aquí vemos a Ponte Pietra. Ponte Pietra, moito interesante, da época romana, que posúe estas 5 arcadas moito clásicas, 1, 2, 3, 4, 5, moito clásicas desta ponte que era da época pre-augusta. Foi a primeira ponte a construir en Verona. E que vamos a facer? Cruzaremos a ponte para chegar até a Piazza Bra, aquí esta praza maravillosa, Piazza Bra, muchos cafés, restaurantes, ahí está a área, Arena de Verona, que es un anfiteatro, es una plaza, Piazza Bra, con forma de leque, muy interesante. También está a Prefeitura e o Palacio Barbieri. Y llegaremos también a Casa da Giulietta. Casa da Giulietta, conocida mundialmente, este palacio do inicio do século XIII, que pertencía á familia veronese dal Capello, e que fala da historia de Romeo e Giulietta, que originalmente foi unha peza de teatro escrita pelo Luigi do Porto, no século XVI, italiano, é unha obra que circulou pela Europa até chegar a Inglaterra, onde Shakespeare, Sir William Shakespeare, transformou en unha das obras inmortais do teatro a nivel mundial. Un dos lugares máis amados e visitados do mundo. Aquí vemos a Giulietta e o famoso balcão onde saía Giulietta para falar con Romeo. Moito interesante. E aquí vemos tamén a Arena de Verona, impresionante anfiteatro del ano 30. Era o terceiro maior do seu tempo, depois do Coliseo de Roma, o anfiteatro de Campania, e está moito ben preservado. A Arena de Verona ainda hoxe se poder asistir a presentacións de ópera a grande escala. Então, realmente moito interesante a cidade de Verona, que vamos a coñecer antes de chegar en Veneza. Neste día 9, que saímos de Austria, pasemos para o día en Verona, chegamos en Veneza. Chegamos en Veneza, maravillosa cidade, que máis que cidade, son 120 illas ligadas por pontes. No século XV foi a época de esplendor da cidade, e hoxe en día, sobre todo, ten moita actividade cultural e turística, pois aquí un lugar a Bienal de Arte de Arquitectura, ou o Festival de Cinema, moito importante. Como son illas ligadas por pontes, no interior non há tráfico rodoviario. O único que se utiliza para comunicar as diferentes illas son os chamados de vaporetos, que son os barcos que atravesan os canais. É o equivalente aos nosos ónibus urbanos, os vaporetos. No día da chegada, no día 9, na parte da noite, igual que en París ofrecemos as iluminações de París, aquí en Veneza ofrecemos as iluminações de Veneza, que é un paseo, un tour de orientação que permite ver os canais na parte da noite, depois do pôr de sol, ver un poquinho de un xeito diferente a cidade. Porque ya no día 10, sí vamos a facernos a visita completa da cidade de Veneza. Que vamos a visitar? Bueno, vamos a sair do noso hotel, que estará na área de Mestre, lógicamente, non podemos ficar no centro porque non há tráfico rodoviario no centro da cidade. Pegaremos o vaporeto e chegaremos, faremos el paseo pelo canal de fora da cidade para chegar até a Praza de São Marcos, o corazón de Veneza. 180 metros de comprimento por 70 metros de largura. Podemos falar que a única praza de Veneza, porque o resto é a única praza grande que temos na cidade. O resto, eles llaman de piazzales ou campos, ou praciñas pequenas. E aquí este é o lugar máis baixo da cidade. Por iso, cando vemos as imagens da Agua Alta, da Marea Alta, son un dos primeiros lugares da cidade en alagada. É o ponto máis baixo da cidade, a Piazza de São Marcos.
Veremos a Basílica, que está a Basílica de São Marcos, na propia plaza o templo religioso máis importante de Veneza, que se construiu a partir do ano 828. Sao, hoxe en día é unha catedral e posee máis de 4.000 metros cuadrados de mosaico. Realmente moito interesante. Veremos tamén o Campanile e o Palacio Ducal. El Campanile é esta torre moito característica, esa torre do sino da Basílica de São Marcos, ten quasi 100 metros de altura, é o edificio máis alto, se pode subir até o topo do Campanile, unhas vistas espectaculares da cidade. E aquí veremos el Palacio Ducal, que tamén é un dos símbolos de Venecia. Comezou sendo un castelo fortificado, depois aconteceu un incendio, se usou como fortaleza, como prisao, en fin. Hoxe en día combina moitos elementos arquitectónicos, bizantino, gótico, e dentro, no interior do Palacio Ducal, temos pinturas de Tiziano, de Tintoretto, de Bellini. Então, realmente, é un repaso moi interesante pela historia da cidade de Veneza. Visitaremos tamén a Ponte Rialto, famosísimo, maravilloso Ponte Rialto, a máis antiga das 4 pontes que cruzan o Grande Canal de Veneza. Foi construído entre 1588 e 1591 por Antonio da Ponte e a outro lado da ponte vemos o mercado tamén chamado de Mercado Rialto, que é un mercado moito característico para comprar fruta, legume, realmente moito interesante. Neste día 10, en Veneza como non, ofrecemos nosa opcional de pasillo de góndola. Realmente un pasillo de góndola na Veneza, un romántico pasillo de góndola como non facer. Antigamente, no século XV, XVI, XVII, cando era o esplendor da cidade de Veneza, ten millares de góndolas que atravesaban a cidade. Hoxe en día xa prácticamente 100 góndolas que quedan na Veneza, xa estes barcos característicos de 11 metros de comprimento, que estamos vendo, e están feitos de 8 tipos diferentes de madeira. Xa uns vehículos, uns barcos moito clásicos. Nos facemos este paseo de góndola animado con música. Normalmente contratamos unha góndola para cada 6 pasaxeiros e unha desas góndolas va un músico. Entón, realmente, normalmente con 5 góndolas, dependendo do número de pasaxeiros que teñamos, colocamos 2 músicos. Entón, facen todo o paseo pelos canais moito romántico con a música e o paseo delicioso para facer na cidade de Veneza. Fantástico. Bueno, pasemos o pasillo de góndola e xa neste día 10 saímos de Veneza para Pisa, a torre que falábamos antes, torre inclinada de Pisa, a uns 330 kilómetros, llegamos en Pisa para deixar tempo libre e facer un pequeno tour de orientação pela área central da cidade, a chamada Praza dos Milagres, onde, lógicamente, veremos a torre inclinada de Pisa. Ya saben que non é a única torre inclinada da Italia, temos 2 máis. Ben interesante. E de Pisa, que máis ou menos é a mitad do camino, chegaremos depois até Florença. Chegaremos na maravillosa cidade de Florença na parte da tarde, neste día 10, e teremos acomodação na cidade. Realmente moito interesante. Porque já no día 11 acordaremos já en Florença e faremos a nosa visita panorámica da cidade de Florença. Aquí, por exemplo, estamos vendo el Batisterio de San Giovanni, localizado no frente da catedral, considerado o predio máis antigo de toda a piazza do Duomo. Moito interesante. A panorámica en Florencia realmente el 90% es pedestre, porque todo o centro da cidade realmente é un museo ao ar libre. Veremos tamén a Igreja da Santa Croce. Aquí estamos vendo a maior igreja franciscana da cidade. E aquí temos, por exemplo, o túmulo de algúns personaxes coñecidos, como Galileo Galilei, Maquiavelo ou Michelangelo. Visitaremos a Ponte Vecchio, maravilloso, moito clásico na cidade de Veneza, data del 1345. Originalmente, estas loxiñas que vemos hoxe eran ocupadas por açougueiros, máis depois, já cando a corte real se mudou ao Palacio Pitti, já colocaron joalleiros, ouribes e moito máis clásico.
Fato interesante que durante a Segunda Guerra Mundial foi a única ponte da Florença que non foi destruída pelas tropas alemás. Entón, ten como un símbolo de resistencia ante os bombardeos nazistas. Moito interesante. É moito lindo a Ponte Vecchio de Florença. Veremos tamén a Praza da Señoría, aquí estamos vendo, esa praza máis importante de Veneza. Vamos a encontrar o Palacio Vecchio, que é o predio máis característico da praza. Aí vamos a encontrar a escultura de Adão e Eva, el David de Michelangelo, neste caso unha copia, porque o original está no Museo da Academia, a estatua de Hércules e Caco, a Fonte de Neptuno, que foi construída pelo Bartolomeu Amanati, e que realmente nos inicios non era moito apreciada, mas hoxe en día sí que é sumada das estatuas clásicas. Realmente toda esta área da Praza da Señoría é un museo ao ar libre completamente, con esculturas, realmente moito, moito interesante. Veremos tamén a catedral, o Duomo, maravilloso Duomo de Florença, con esta bela fachada de mármore branco e verde e, sobre todo, a cúpula de Brunelleschi de 45 metros de diámetro. Moito interesante. Realmente Florença é unha cidade en sí mesma já merece moito a pena conocer. Neste día 11, unha vez finalizada o tour panorámico, depois do almozo, saímos para Roma. Día 11 de Florença até Roma. Partimos por estrada en dirección a Roma e normalmente no día da llegada ofrecemos esta opcional que chamamos de Roma barroca. Roma barroca é ben interesante porque é unha visita panorámica que, sobre todo, facemos o centro da cidade e visitamos as principais fontes e as principais lugares, pues, a Fontana de Trevi, Panteao, en fin, merece moito a pena facer esta Roma barroca pela cidade de Roma. Que o que vemos, Fontana de Trevi, Panteao, Piazza Navona, Praza España, en fin, todo os principais puntos de interés da Roma, que é capital da Italia e da arqueitao do Lazio. Temos 3 millóns de habitantes no día de hoxe e unha cidade chamada de cidade eterna, porque é unha cidade de 3 milenios de historia. Moitas culturas, todo, sobre todo, toda a historia do Imperio Romano, que a capital era a cidade de Roma, e é a maior concentración de bens históricos e arquitectónicos do mundo. Por iso, que é chamada de cidade eterna. E dentro, além de todo iso, é o corazón da religión católica, porque aí temos a cidade do Vaticano, que é realmente un estado independente dentro da propia cidade de Roma. Bueno, faremos nosa visita panorámica no día 11, que llegamos. Ofrecemos a opcional da Roma barroca, que é un paseio pedestre pelo centro, visitando as principais fontes da cidade, e já no día 12, sin facemos noso paseio panorámico, moito máis de ónibus, porque Roma é unha cidade ben maior, e visitaremos, por exemplo, as termas de Caracalla, que estamos vendo, que eran os baños, antigamente, un dos pasatempos favoritos dos romanos, que visitaban estes lugares para a súa higiene persoal e tamén para relaxoes sociais. Visitaremos Santa María a Maior, aquí estamos vendo a Basílica, es a maior basílica igreja dedicada á Virgen María, e, de acordo con a lenda, a Virgen apareceu diante do Papa indicando as instruccións para a construción desta igreja. Então, por iso que ten esta tradición. Visitaremos tamén, como non, el Coliseu romano, chamado antigamente Anfiteatro Flavio, o maior anfiteatro construído durante o Imperio Romano. Un dos monumentos máis visitados da cidade é o principal símbolo de Roma. Temos que ter en conta que estas pedras ten máis de 2000 anos, interesantísimo. Durante o Imperio Romano, mesmo que hoxe temos o Futebol, antes era pan et circus, eran 50.000 persoas que tiñan capacidade de anfiteatro Flavio. Había mostras de animais exóticos, execucións de prisioneros, luta de gladiadores, recreación de batallas, en fin, durante máis de 500 anos o anfiteatro Flavio esteve activo prácticamente até o século VI. Os últimos xogos aquí no Coliseu foran no século VI, moito interesante. Visitaremos tamén os fornos imperiais, que era o corazón da antiga
Roma, coração da antiga Roma, foros imperiais, fora era o centro nervoso da vida pública, cultural, económica, se desenvolvía aquí nesta área dos foros imperiais que tamén hoxe en día se poden visitar. E tamén, lógicamente, como non, veremos a Boca da Verità. Boca da Verità, que data del 1485 e está ligado a unha curiosa lenda medieval, segundo a cual a boca podería morder a mão de que non dice a verdade. Então, sempre ten moitos turistas aí colocando a mão dentro da boca da Verità. A tradición diz que maridos ciumentos pegaban súas esposas e facían colocar as mãos. Então, aí as mulleres tiñan que demostrar que non tiñan cometido adulterio. Na boca da Verità sempre ten unha fila de turistas colocando a mão dentro da boca. E normalmente a nosa panorámica finaliza no bairro de Trastevere. O bairro de Trastevere é un dos bairros máis agradáveis da cidade de Roma, con ese ar bohemio, tranquilo, é unha área moito interesante de restaurantes, aí se pode almorzar, do lado, normalmente o corazón do bairro Trastevere, esa piazza de Santa María, que é esa que estamos vendo, e onde temos a Basílica de Santa María en Trastevere. Normalmente, neste día da panorámica, finalizamos a panorámica aquí no Trastevere e na parte da tarde ofrecemos a opcional dos museos vaticanos. Quer dizer que nos unimos, nos leva ao Museo Vaticano depois do almoço, aí facemos todo o interior dos museos, lógicamente, con a capela Sistina, visitamos o interior da igreja de São Marcos e toda a praza de São Marcos. É unha visita ben completa, a que facemos nesta tarde do día 12, depois da panorámica de Roma. Roma que se vocês a mediodía, os sinos anuncian que son mediodía, ten un cañao que todos os días no mediodía van a poder ouvir. E tamén a Fontana de Trevi, que estamos vendo aquí no slide, saben que é moito tradicional lanzar unha moeda no interior, claro, que lógicamente eso leva a unha recaudación de unos 4.000 euros por día. Isto é 1,5 millón de euros por ano. Este diñeiro que les recaudan aquí na fonte, que diariamente les tiran, para fins sociais, benéficos. Entón, facemos unha boa labor. Depois de Roma, no día 13 deste itinerario, que é o que facemos? Ficamos en Roma, pero facemos un bate-volta para facer o paseio de Nápoles e Capri, dependendo da data da viaxe, porque aquí se fase Nápoles e Capri ou Pompeia, dependendo da época. En inverno, como non se pode navegar pela costa amalfitana, facemos Pompeia. E no verão se fase Nápoles e Capri. Isto é unha visita de ida e volta, vamos a Nápoles, facemos a panorámica, facemos Capri e voltamos e pernoitamos en Roma. Realmente é ben interesante. E já no día 14, depois desta visita de Nápoles e Capri ou de Pompeia, no día 14, ou ben, desde Roma podemos voltar para o Brasil, ou ben podemos continuar o tour. Para pasaxeiros que facen o tour de 14 días, como falaba ao comezo, Madrid, Roma, finalizan o tour aquí en Roma. Para pasaxeiros que queren continuar, temos varias opções. Finalizar en o 14 en Roma, ou podemos facer a opción 2, que é extensao a costa amalfitana. É unha extensao que facemos ao sul da Italia, vamos a ir de ónibus até Salerno, pernoitaremos en Salerno 3 noites para coñecer toda a área da costa amalfitana, Positano, Amalfi, toda a visita de Pompeia, Cava dei Tirreni, en fin, toda a área da costa amalfitana podemos facer a partir de Roma. Ou podemos facer a extensao Costa Azul en Madrid, que aí completaríamos os 18 días que falaba antes do itinerario. Que facemos? Saímos de Roma, vamos pela Costa Azul até Nice, de Nice a Barcelona, e Barcelona ya descemos Zaragoza e Madrid. E aí completamos o trayecto de 18 días. Entón, ficando en Roma, podemos ou ben facer a extensao a sur da Italia ou ben facer a extensao até finalizar en Madrid e completar desta forma os 18 días deste tour Europa esencial. Entón, están vendo que este tour, este itinerario, este roteiro Europa esencial, moito recomendable para pasaxeiro que viajan pela primeira vez para Europa, porque conseguimos, o que falaba ao começo, conseguimos ver 6 países dos máis representativos da Europa. Entón, simplemente, ya, relembrar nosas redes sociais, noso Facebook, noso Instagram e noso canal de YouTube, onde todos estes treinamentos, que ya sei que agora en temporada alta e con todo o traballo que temos é difícil asistir ao vivo,
todos os treinamentos fican grabados e subimos ao canal de YouTube. Entón, ya saben, Europa, sabendo que temos alto ocupasado este ano, con Asurland, 100%, tranquilidade.